Ourense marcou esta tarde a temperatura máxima de España. Tanto a capital como Ribadavia chegaron aos 43 graus, a mesma temperatura que Andújar en Xaén. Os termómetros comezan a descender mañá e para o xoves hai previsión de chuvias. Segue tremendo a terra en Granada. Polo momento só hai que lamentar danos materiais. O sismo notouse na Alhambra, que tivo que ser desaloxada. Galegos que estaban dentro relatan momentos de medo e nerviosismo. O monumento permanecerá pechado mentre se avalían os danos e se adoptan medidas de protección. Desde hoxe e ata o 19 de setembro, o Cabo Touriñán é o escenario privilexiado para gozar do derradeiro solpor da Europa continental. É así porque ao longo do ano o punto xeográfico onde se pon o sol vai variando. Un espectáculo pros sentidos que supón un atractivo máis pros que nestas datas visitan a Costa da Morte. Comezamos, boas noites. Falta menos dun mes para o inicio do curso escolar e as familias galegas preparan a temida Costa de Setembro. Segundo a Asociación Española de Consumidores, a volta ao cole vai custar este ano 566 euros por alumno na ensinanza pública de Galicia. A maior partida será para roupa e para uniformes, que de media levan uns 210 euros de presuposto, e a iso hai que sumarlle os libros de texto e o material escolar. Outra partida tamén importante, de media cada familia galega gasta 130 euros en lápices, libretas ou mochilas. Aínda en plenas vacacións de agosto, a Costa de Setembro empeza a atormentar moitas familias. O inicio do curso é un deses gastos fixos que cada ano vai subindo un pouco. Desde 2019 creceu un 17%. A Asociación Española de Consumidores calcula que este ano en Galicia vai haber que reservar un presuposto de 566 euros por neno. Son gastos, pero bueno, los afrontas con cariño y sabes que va a ser por el bien en su futuro. Entre que el colegio te hace una ayudita, tal, luego compras libros, materiales y tal, a ver, es un gasto medianamente importante, pero bueno, se afronta. O que máis presuposto leva é a roupa. Unha equipación básica para a volta ao cole vai rondar de media os 200 euros por fillo. Tamén están, por suposto, os libros de texto. A persoa que poda mercar un cómputo de todos os libros, que poden ser 8 ou 9 libros, dende os 300 e pico, 400, estou dicindo así un promedio. Cada ano encarece un poquinho máis. A subida, unha das subidas máis bestiales que vimos foi o ano pasado, cunha oscilación hasta 5 euros de subida por libro, son unha barbaridade. Tamén subiron, por exemplo, as mochilas, un 11% con respecto ao ano pasado. En material escolar, a Asociación de Consumidores calcula que vai haber que gastar uns 130 euros por neno. Non é de extrañar, polo tanto, estoutro dato. O 20% das familias galegas empezan a preparar a volta ao cole antes de agosto. Todo o material e o mobiliario que utilizan nos colexios de Galicia almacénase nun centro loxístico que está no concello da Estrada. Son 6.400 metros cadrados en que conviven pezas novas con algunha que outra reliquia. Todo o equipamento que se necesita para a operatividade dun centro escolar está aquí, no interior desta nave situada no polígono de Toedo, na Estrada. As caixas cheas de mobiliario e todo tipo de trebellos amoréanse unhas por riba de outras nos estantes. Son máis de 6.000 metros cadrados de almacenamento. Suministra aos máis de 1.000 centros educativos que temos espallados pola xeografía galega diferentes materiales que se usan no día a día pois de calquer instituto ou de calquer colexio. Aquí en Seral están os ítems de mobiliario básicos, os ítems que podemos ir almacenando para suministrar cando un centro nos pide, pois necesito tantas mesas, tantas sillas, pois un despacho de orientación, unha mesa para o director, estanterías, percheiros. A verdade é que isto posibilita pois unha xestión máis eficaz, máis eficiente, racionalizar e facer grandes compras que despois se distribuye nos centros educativos e ganar en eficacia da perspectiva económica e tamén de prestar un bo servicio aos diferentes colexios que temos por Galicia. Só o ano pasado deste centro loxístico saíron cara os colexios ao redor de 60.000 pezas. O almacenamento este agosto están mínimos porque acaban de someterse a unha reforma integral de cubertas e fachadas. E metendo algo moi importante, sistemas de seguridade contra incendios que, tendo en conta o material que hai aquí, pois
é tremendamente necesario facelo, non? Esta reforma deixou ao descoberto as reliquias que atesoura este almacén que ten máis de 30 anos de historia, porque cando o mobiliario máis moderno e funcional conviven cadeiras, pupitres e toda unha chea de pezas xa obsoletas dignas dun museo. Por exemplo, o retrato do rei, quedan mesas de mecanografía, máquinas de escribir, colección de vídeos de bioloxía, xeoloxía, computadores, suís, antigos, algunha cousa máis por aí. O prezo da luz non nos vai dar un respiro durante este mes de agosto. O recibo vai camiño de superar os 100 euros por primeira vez en 4 anos. Para facer estes cálculos tense en conta un consumidor medio cunha potencia contratada de 4,4 kW e un consumo de 366. A partir do 14 de setembro poderánse reservar as viaxes do Imserso e a campaña deste ano chega Patricia Vilar con algunhas novidades. O día 14 de setembro, a partir do cal se poderán a comezar a facer as reservas para esa campaña 2026-2027 do Imserso. Nos próximos días, os posibles beneficiarios comezarán a recibir nas súas casas unha carta con información sobre todo o proceso de reservas e de compra desas viaxes e tamén quen son os acompañantes que están autorizados. Unha campaña que, como a todos os anos, chega con algunha novidade. Este ano a máis destacada é a posibilidade de viaxar cos nosos animais de compañía, porque o Imserso reserva un tanto por cento de prazas para aqueles que queiran levar de viaxe as súas mascotas. Tamén, como na campaña anterior, resérvanse 7.500 prazas a 50 euros para aquelas persoas con menos recursos económicos e que poidan igual beneficiarse destes paquetes turísticos. Unha campaña que este ano saca 880.000 prazas. Grazas, Patricia. Falando de moverse, hoxe de novo xornada moi difícil nas nosas estradas. Houbo retencións kilométricas na autovía A52 que conecta Galicia ca Meseta. Foi a altura de Toén por mor das obras de mellora do firme. Por momentos, cos coches totalmente parados. Tamén retencións en Tui, na A55, que é a vía que comunica Vigo con Portugal. Neste caso, por un accidente ese que ven entre un coche e un camión formigoneira. E na AP9, un accidente entre dous vehículos provocou 2 kilómetros de retencións á altura de Vilaboa, en sentido Santiago. Ademais, e como onte, tamén problemas na A6 polas obras que provocan un corte de 60 kilómetros na autovía en sentido Madrid. As vilas que absorben o tráfico pola nacional botan fume. Hoxe estivemos en Pedrafita. Que vivimos moi mal, este ruido xa non podo vir pasear por aí que de maneira ninguna. Kilómetros de tráfico lento, paciencia ao límite. Non podemos dormir. A autovía A6 ao seu paso por Pedrafita converteuse de novo nunha rateira circulatoria que colapsa a zona urbana. Un lunes e os viernes é penoso, pero bueno, temos que convivir, ¿no? Ao mellor estiven parada entre 30 minutos, unha hora, por así decirlo. Para os veciños, o día a día volveuse unha actividade de alto risco. Cruzar a rúa é hoxe un desafío, especialmente para as persoas maiores. Ten que ven por aquí para cruzar dun lado a outro da calle, pois está complicado. Unha tensión que sofren directamente os que traballan sobre o asfalto. Os repartidores profesionais ven como as súas axendas saltan polos aires. Cuando no hay esto, una ruta pues se acaba en una hora, exagerando, pero ahora te toma 2 hasta 3. Porque non hai dónde aparcar. E malia todo o bloqueo ten unha cara B. Nas gasolineiras e nos bares están contentos. A desesperación da sede e o aburrimento fame, así que as caixas registradoras flúen. Bueno, porque non teñen onde aparcar e veñen aquí tomar os cafés, porque como non hai onde aparcar, pois xa... Pero os problemas non se limitan a Pedrafita. As retencións esténdense tamén a Becerrea ou Baralla, complicando a situación na comarca. Estos días estuvo cortada 4 salidas e quizás non era necesario ter cortada 4 saídas tampouco. É dicir, por iso digo que hai que ter comunicación, colaboración ca xente que está na zona e entre todos buscamos a mellor maneira de facer as cousas. E a realidade destas vilas este verán, onde as obras alteran de novo día a día, sen que ninguén poida prever exactamente cando volverá á normalidade. É o que hai, teremos que acostumbrarnos.
Renfe traballa na súa chegada a Portugal. O ministro de Transportes, Óscar Puente, anunciou nunha entrevista con Europa Press que xa están homologando os trens para operar na alta velocidade lusa. Un dos eixos do AVE portugués é o corredor ferroviario que vai conectar o Porto e Vigo. O ano 2032 é a data na que se manexa para esta conexión transfronteiriza. Galicia ferve unha xornada máis con moitísima calor. O termómetro disparouse en Ourense e tamén en Ribadavia ata os 43 graus. A temperatura máxima, Xavier, de toda España. Sí, foi unha das máis altas de toda España, como dixo, igualada pola rexistrada na provincia de Xaén. Este aviso vermello por altas temperaturas, por temperaturas extremas, afectou a toda a bacía do Miño, tanto nesta provincia de Ourense como na de Pontevedra, e deixou temperaturas tamén, como dis, moi altas, 42 graus, por exemplo, en Leiro ou na Arnoia, e tamén 41 graus en Salvaterra do Miño. Esta masa de aire quente, que é responsable das altas temperaturas moi abafantes durante estes días, vaise manter durante toda a noite, pero mañá vaise retirar pouco a pouco, o que vai permitir tamén que o ambiente sexa un pouquiño máis fresco. Grazas, Xavier. A boa noticia é que a previsión é que o xoves volva a chover, pero, mentres tanto, as nosas vilas esfórzanse por aforrar auga e por buscar solucións á seca. A sobrepoboación estival de concellos costeiros como apoio é un dos factores detrás da situación de alerta por seca que levou a decretar a prohibición de baldeos e regos, así como o enchido de piscinas. Arredor do 80% do municipio pontevedrés abastécese grazas ao río Lérez, pero as zonas máis altas están a sofrir cortes nocturnos na traída. Creo que nos tempos que van a vir é importante que teñamos unha mentalidade de facer un uso responsable da auga a todos, as administracións, empezando por nós mesmos. Poio traballa ademais na construción dun depósito co que agarda solucionar este problema a longo prazo. Que a nos vai a dar dúas solucións, unha para poder garantizar durante todo o ano, sobre todo nas partes máis altas, o que é o abastecemento da auga, e por outro lado o problema que temos no marisqueo, é dicir, no inverno, cando chove, toda esa auga vai ás rías e complica o que é o cultivo tanto da meixa, do berberecho. Mentres tanto, en Val do Dubra o panorama é semellante pese a que as medidas xa se tomaron hai varias semanas. Imos establecendo restriccións debido a que tanto os manantiais que aportan auga municipal aos nosos depósitos como o propio río tamén no que captamos, digamos que teñen uns niveis moi baixos. Nas zonas máis afectadas do municipio, camións cisternas repartían auga esta mañá. Están nos surtindo, pero agora están nos dicindo que xa queda pouca no río para poder traer, que ese é o problema máis grande. A previsión fala de tempo seco en Val do Dubra polo menos outra semana máis. As consecuencias desta situación tamén son notables no agro, con prados sen herba, redución de colleitas e forraxes a prezos desorbitados. En moitas zonas de Galicia están xa ca recollida do millo un mes antes do habitual. Este millo de cedo foi sementado en abril e a idea era collelo a principios de setembro, pero hoxe xa comezaron a ensilalo antes de que seque máis. Que tuvemos que adelantar a cosecha porque secouse, estáse secando prácticamente de todo, e estáse secando a planta e despois o millo xa non ensila, moita fibra e non ensila. Chegar a ensilar con millo totalmente seco a fecha 18 de agosto, como estamos hoxe, eu, desde logo, xa teño uns anos e non o recordo na vida. Non son os únicos. En Chantada e Taboada, a cooperativa Aira xa comezou a ensilar o pasado desde agosto, e na cooperativa O Rodo de Rodeiro van comezar mañá. Estas comarcas do interior son as máis afectadas, pero a seca estáse a notar en prácticamente toda Galicia. A previsión é que a colleita se adiante case un mes e sexa menor tanto en cantidade como en calidade. A única excepción é a Mariña Luguesa, onde agardan unha colleita similar ao do ano anterior. Choveu moito no inverno, sí, pero despois parou de chover e non volveu a chover máis. Entonces, o problema é que xa a última erva foi mal, e o problema é que o millo que se botou un pouco tarde, pois está, pero francamente mal. E canta menos produción propia, máis forraxes hai que comprar de fora. Os gandeiros temen un encarecemento dos prezos, xa que esta seca está a afectar a toda Europa, ao tempo que os prezos que cobran polo leite ou a carne están a baixar.
Un incendio forestal en Ponteareas moviliza un amplo dispositivo de extinción. Comezou sobre as 5:30 da tarde no barrio de Urcela e xa queimou unha superficie de máis de 20 hectáreas, segundo a Consellería de Medio Rural. 12 medios aéreos e un destacado dispositivo desde terra interviron para frear o seu avance nunha zona de árbores nos límites entre Ponteareas e Salceda de Caselas. Un mariñeiro de Ribeira faleceu nun accidente laboral mentres faenaba na costa da Vela, en Cangas, a bordo do pesqueiro Praia de Cesantes, que ten base en Vigo. Hai unha investigación aberta, pero todo apunta a que o falecido de 61 anos puido quedar enganchado nun cable durante a manobra de recollida dos aparellos. O mariñeiro foi trasladado no pesqueiro ata o porto do Berbés para proceder ao levantamento do seu cadáver. Detido na Coruña un home denunciado por violencia de xénero. Arrestouno a policía local na porta do domicilio da súa exparella, sobre a que ten unha orde de afastamento. Ao ser interceptado polos axentes, intentou fuxir. O arrestado foi posto a disposición da Policía Nacional, que investiga o caso. Máis asuntos deste martes. Granada eleva a fase de emerxencia polos tremores de terra. Os desta mañá causaron danos materiais que obrigaron a pechar rúas da cidade e mesmo a Alhambra. Turistas galegos que visitaban o recinto relatan o medo e o nerviosismo que se viviu durante ese desaloxo. A terra volveu tremer en Granada. Un sismo de 4,8 graus que desta volta sí causou danos. Os desprendementos das fachadas dos edificios esnaquizaron coches e agravaron as feridas nos inmobles afectados polo sismo do sábado. Eran as 10:30 da mañá e Jimena, veciña de Teo, como a moitos outros turistas, visitaba a Alhambra coa familia. Temblor en el suelo y gritos, un poco de gritos, porque aunque sabíamos que había habido terremotos y que podía haber réplicas, bueno, pues nunca cuentas con que te va a pasar a ti. Bueno, vinieron los de seguridad y que teníamos que salir corriendo. Y nada, pues eso produjo más nervios entre la gente que estábamos allí. O conxunto monumental máis visitado de España permanecerá pechado mentres se inspeccionan posibles danos e se adoptan medidas de protección ante a serie sísmica. Protección Civil registrou 500 chamadas e 3 persoas sufriron feridas leves. Puido ser peor o producirse o sismo e as réplicas en horario laboral. Andando por la calle y se me ha caído, de hecho, parte de una fachada pues a 2 metros. Con bastante miedo, la verdad, porque trabajando es una impotencia enorme la que da cuando ves que todo se cae y no puedes hacer nada. A cidade elevou a fase de emerxencia polos sismos. Iso permitirá activar máis medidas para atender as incidencias. Hai 7 rúas cortadas e edificios desaloxados de xeito preventivo que deberán ser inspeccionados para comprobar se teñen danos estruturais. En Ceuta, centos de inmigrantes ilegais comezan a establecer asentamentos chabolistas. O goberno prevé ampliar as prazas temporais de acollida, mentres o Partido Popular pide que se axilicen os retornos a Marrocos. Son milleiros os inmigrantes que seguen vagando polas rúas de Ceuta dende a entrada masiva dende Marrocos de máis de 70.000 ilegais a finais do pasado mes de xullo. A situación é crítica tanto pola crise humanitaria e a emerxencia de saúde pública que supón a súa presenza como pola sensación de inseguridade que espertan entre os veciños. Máis dun 100 deles iniciaron unha folga de fame na praia do Trampolín para solicitar asilo en España. Alí, nese areal, construen cabanas con polas de árbores e refugallos. Is not good. Here is good. I want, inshallah, to living in Spain, inshallah, for future, for a good future. Algúns dos que malviven neste incipiente poboado chabolista din que en Marrocos non están ben e que aquí buscan un futuro mellor. Et maintenant, la loi de l'Espagne pas accepter les Marocains. On va aller à Espagne pour travailler bien. Confían en atopar traballo e en poder regularizar a súa situación. O goberno ten pensado ampliar as prazas temporais de acollida de inmigrantes. De momento anunciou 1.500, pero podría chegar hasta as 4.000. Van a ser más, pero inicialmente, de manera inmediata, la estimación es efectivamente 1.500 nuevas plazas. Lo importante es ir acompañando e indudablemente seguir en esa búsqueda e en esa adecuación de espacios, ¿no? Xa comezou a montaxe do primeiro destes centros provisionais. Dende o pasado 30 de xullo, a Policía Nacional identificou a chegada de preto de 2.200 menores en Ceuta. Antes desta última entrada masiva, os datos xa reflectían un incremento do 191% das chegadas de irregulares á cidade autónoma. Feijóo lamenta que o Executivo de Sánchez non este á altura desta crise migratoria.
de un gobierno, en mi opinión, ausente, inerte e indiferente a los intereses, a la seguridad, a la integridad y a la soberanía de los españoles. O deputado do PSOE ceutí que pedira a dimisión do delegado do goberno socialista enviou unha carta a Pedro Sánchez para pedirlle que diga a verdade e devolva a normalidade á cidade autónoma. O xuíz do caso Leire ordena a UCO que volva a clonar o móvil de Juan Manuel Serrano, o que fora xefe de gabinete de Pedro Sánchez no PSOE. A defensa do tamén expresidente de Correos, citado hoxe a declarar na Audiencia Nacional, impugnara o anterior clonado do dispositivo. Serrano está imputado na causa que investiga unha suposta trama para interferir en procedementos xudiciais e policiais que afectan o goberno e o PSOE. De neno quedou abraiado cando o levaron á actuación dun mago e con 4 anos xa facía os seus propios trucos. Adestraba 8 horas ao día. Era imposible velo sen a baralla de cartas. O seu sentido do humor foi tamén un ingrediente básico na súa carreira. Hoxe marchou aos 83 anos Juan Tamariz, mestre de ilusionistas e o mago máis popular de España. Que no he visto la carta porque está... ¡Home! ¡Don Juan Tamariz! ¡O mago dos magos! Gracias. Buenas noches. Voy a hacer ahora un juego que no es un... Máis historias. Adenei ten 12 anos e leva a metade da súa vida agardando por un fogar na protectora do Morrazo. Neste refuxio fixeron pública a súa historia ca esperanza de atopar unha familia que lle proporcione a este can o afecto que merece nos seus últimos anos de vida. Con 12 anos, Nei é o veterano da protectora do Morrazo, onde chegou cun duro pasado. Que vivía encerrado, sin coñecer outra cousa que non fora, pois eso, un galpón. Iso fai que, bueno, que a relación cando chega a protectora con outros cans non sea sinxela, porque, bueno, estivo privado de liberdade e non coñece moitas cousas, non coñece o que relacionarse con outros cans. Os problemas de socialización derivados desa situación e a súa idade avanzada fan complicada a adopción. Leva 6 anos, a metade da súa vida nesta protectora. Houve algún intento, pero non saliu adiante. Tivo unha vida moi difícil, entonces temos que ter moita paciencia e saber o can que levamos. É un can que, bueno, temos que dar espazo, temos que dar bastante tempo ao principio, temos que respetar o que el nos vai marcando e o que el nos vai pedindo. A protectora converteuse na súa casa. Aquí está rodeado de atención e de cariño, pero os seus coidadores loitan para que alguén o adopte e teña a xubilación que merece. A él agora mesmo isto é o seu fogar, pero nós non queremos pois que iso sea así. Nós queremos que realmente teña un fogar en condicións onde poida xubilarse da mellor maneira posible e onde lle den cariño, o cariño que lle faltou durante todo este tempo antes de entrar no refuxio. Xoguetón, listo e cariñoso, Nei xa non está para paseos longos, pero os seus 12 anos agochan unha alma nova desexando ser adoptada. E cando aínda estamos en plena resaca da eclipse solar do mércores pasado, saiban que un eclipse parcial de lúa será visible en toda España durante a madrugada do próximo día 28. A diferenza do fenómeno astronómico do día 12, para ver esta eclipse lunar do venres da semana que ven, non se precisarán lentes especiais. Poderase observar directamente, xa que non supón risco ningún para a vista. Non se van a ver. É posible contemplar maravillas celestes como esta case todos os días. No Cabo Touriñán, por exemplo, de hoxe ao 19 de setembro é o lugar para desfrutar do derradeiro solpor da Europa continental. É así porque o punto xeográfico de anoitecida vai variando ao longo do ano. O físico galego Jorge Mira vai explicar o porqué desta noite nunha actividade guiada no propio Touriñán. Non hai tantos anos, o Cabo Touriñán en Muxía era un dos lugares máis inhóspitos de solitarios de Galicia. Xa non, deixou de selo a medrar a afección de mirar os ceos e desfrutar de abrentes e solpores. Isto de contemplar solpores é algo que xa nas Illas Baleares está moi explotado, é un recurso que ateiga de milleiros de persoas ás costas, e aquí en Galicia pois está empezando. E vai a máis co ronsel de fenómenos celestes que se poden admirar desde Galicia últimamente. A partir deste 18 de agosto e ata o 19 de setembro, Touriñán acollerá os que queiran presenciar o último crepúsculo da Europa continental. Como descubriu hai anos o galego Jorge Mira, sucede pola variable orientación da Terra respecto ao Sol. Vai cambiando ao longo do ano,
e, polo tanto, a raia que separa o día da noite cambia a súa orientación ao longo do ano. E isto o que fai é que na Costa da Morte, aínda que non este tan afora como Cabo de Roca, se produza durante un mes ese último atardecer de Europa continental. Despois, o lugar volve mudar nun percorrido de 5 puntos da costa europea que vai desde o Cabo Norte en Noruega ata o Cabo San Vicente en Portugal. Un momento máis evocador se cabe ao coincidir no mesmo segundo o solpor no Cabo Touriñán cos dos lonxanos Lanza en inglés e o Cabo Branco do continente africano. Un de tantísimos lugares máxicos de Galicia que sen dúbida ten unha visita obrigada e poucos recunchos máis fermosos para pechar este telexornal. Feliz noite, ata mañá.